como naceu a historia, Escoitade que isto, ahora sí que tienes que estar moi calados, por favor, Vale, vamos a estar calados porque é preciosa esta historia, vai vos encantar. Escoitade, por favor. Estaba eu nun instituto, por favor, e vin un xornal, La Voz de Galicia. Nese xornal viña a foto da man dun albanel poñendo unha plaquiña nun cementerio. A plaquiña decía: inmigrante número 3 da patera do 15 de 1 de 2003. Unha persona como a vos, sabedes? Simplemente por culpa do que lle tocou a vida, pode acabar converténdose nun simple número, afundido no mar. Entón naceu esta historia. Esta historia está interpretada por este monicreque que está tecido por cooperativas de mulleres de Bangladesh, dentro do que se chama o comercio xusto. En moitos lugares as mozas e os mozos non van á escola porque teñen que traballar. Sabedes que hai mociñas dos teus anos que teñen os pulmóns queimados de tanto tintar roupa. Sabedes, fronte a eso está de tanto tintar a roupa que despois imos mercar aos centros comerciales e nunca nos preguntamos: oye, detrás desta roupa non estará a morte ou a enfermedade dunha nena. Sabedes? Entón, fronte a eso está o que se chama comercio xusto. Tecen estes monicreques e reciben o precio xusto ao seu traballo. Escoitade a historia, por favor. É unha historia que manca a alma, escoitade. Unha nena chamada Fame quería cambiar de nome. A fame era cruel e dura, inzada de tristura. Cando topou un vento mentireiro que lle dixo: nena Fame, detrás do outeiro hai un nome precioso para ti. Pero só había frío. Xa non se chamaba nena Fame, chamábase nena Frío. Unha nena chamada Frío quería cambiar de nome. O frío era cruel e duro, inzado de tristura. Cando topou outro vento mentireiro que lle dixo: nena Frío, detrás da palmeira hai un nome precioso para ti. Pero só había guerra. Xa non se chamaba nena Frío, chamábase nena Guerra. Sabedes, unha nena chamada Guerra quería cambiar de nome. Cando topou un vento mentireiro que lle dixo: nena Guerra, detrás da duna na praia tes un nome precioso para ti. Pero só había sede. Xa non se chamaba nena Guerra, chamábase nena Sede. Mais de 1.200 millóns de persoas carecen de auga potable. Moitas mozas e mozos enferman porque a auga está contaminada. Unha nena chamada Sede quería cambiar de nome. Cando topou un vento mentireiro que lle dixo: nena Sede, se te subes a este barquiño de madeira que chaman patera, alá no continente vas ter 1000 nomes para ti. A nena subiu o barco. O vento toleu o mar. O barquiño deu a volta e a neniña, cos ollos pechados, a praia chegou. Chamárona inmigrante número 3. Pero ela dixo: non, eu non quero ser un número. Eu teño tanto dereito como a vos a ter un nome. Construiu un cazador de ventos menteiros e chamou a dúas magas do Instituto de Beade e dixo: como te chamas tu, corazón? Amanda. Neste puchiño que me regalou unha fada atrapei o vento da mentira e ímolo transformar en vento da xustiza. Tens que dicir: Albariza, Albariza, que este sexe o vento da xustiza. Albariza, Albariza, que este sexe o vento da xustiza. Amanda, eres maga, corazón. Colle un puñadiño de xustiza bonita. Ceiba. A xustiza españolse polo planeta. E despois apareceu outra maga. Como te chama? Claudia. Claudia, aquí atrapei o vento da mentira. Ímolo transformar do vento da liberdade. Sabedes que hai aquí? Non. Area do deserto do Sáhara. Aquí viven unhas mozas e uns mozos que se chaman refuxiadas, que teñen un soño que se chama liberdade. Mais de 30 anos vivindo nos campos de refuxiados. Como te chamabas? Claudia. Aquí atrapei o vento da mentira. Ímolo transformar en vento da liberdade. Es que dicir, la más de abade, que este sexe o vento da liberdade. La más de abade, que este sexe o vento da liberdade. Eres mal. Ai, é certo xo que dice que todas as mulleres son... Magas. Todas as mulleres son... Magas. Por favor, non dixen as mulleres que todas son... Magas. Ollo un puñadinho de liberdade, Ceiba. Sabedes que dende aquel día non houve ni máis guerra, ni máis fame, ni máis sede, porque nos vosos corazóns vivió o vento da xustiza e o vento da liberdade. E dende Beade, a xustiza, a liberdade, espallóse polo planeta. Remataron as guerras. Pero sobre todo ningunha nena, ningún neno voltou a morrer nas malditas pateras, todo grazas ás magas do Instituto de Beade, a que lle damos un aplauso moi forte.